Temos en comunicación telefónica ao técnico do conxunto cullerdense para que nos analice como foi ese partido. David Suárez, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Bueno, antes de nada, enhoraboa por esta victoria. A verdade que poucos pensaban, e fai poucas xornadas, que o Olímpico de Rutis aínda podería pelexar por ser campeón de Liga, pero parece que o Ferrol, sobre todo, leva dúas derrotas consecutivas, está perdendo quizáis intensidade nos últimos encontros. Sí, porque, bueno, o que ten a Liga de Veteranos é moi competitiva, cada ano é máis difícil, eso pois nos motiva a todos e así nos dá pé para poder estar hasta a última xornada con opcións de poder logralo. Bueno, había tamén, imagino, ánimo de revancha en este partido porque lembramos que na primeira volta o Racing Club de Ferrol vencía, ademais aquí en Vilaboa, e agora tamén imagino que polo menos os xogadores tiñan gañas de devolver non esa derrota. Sí, pero bueno, xa eles tamén nos tiñan moitas ganas porque o ano pasado alá tamén fomos bastante contundentes con, se non me equivoco, un 0-4, entonces eles tamén nos tiñan moitas ganas aquí cando viñeron, e nada, tuveron eles a suerte cas ocasións que foron capaces de materializalas, nos non tuvemos ese acerto, que si, por exemplo, este fin de semana nós tuvemos un altísimo porcentaje de acerto nas ocasións de gol e despois, bueno, aínda que nos meteron 5, hemos traballado tamén moi ben a nivel defensivo, que así foi, que porque eles son unha gran plantilla con xogadores moi bons, entonces que che fan as cousas moi difíciles. Bueno, está claro que ademais en este partido que se xogaba fora, se xogaba no campo do equipo rival, o Olímpico sempre estivo por diante no marcador, eso sí, o Racing Club de Ferrol conseguía empatar en alo menos dúas ocasións, pero despois xa aí rondando o descanso os nosos conseguían non marcar esas distancias. Sí, o que comentaba un pouco, non? É dicir, o Racing é un grandísimo equipo, bueno, nós evidentemente, pois para facer o que fixemos tamén, non? Que pasa que foi un partido moi bonito, aunque aparentemente parece que fora un partido de tenis polo resultado, pero que neste caso, bueno, pois os delanteros, tanto nosos como deles, han tido un acerto moi altísimo, por eso esta cantidad de goles. A única diferencia foi que nós estuvemos un pouco máis acertados de cara a defender para crearles máis dificultades para que eles non tuveran as ocasións, por eso solo meteron 5. Bueno, de feito, o partido, como dicía eu antes, chegou a estar empatado con ese 2-2 no marcador. Aí chegaban eses goles 4 do Olímpico que deixaban o 2-6, pero logo eles remontaron de novo, non? Chegaron a poñerse 4-6. Sí, claro, é o que decía aos compañeros, non? Que son partidos que duran 90 e algo hasta que pito final, non? E que nós somos un equipo que, bueno, que evidentemente a veces che crean, non? Pero nós tamén solemos ser un equipo que crea bastantes ocasións. Eu lle dixen antes de empezar o partido que o tomaran con tranquilidade, que daba igual como empezáramos, que o partido iba a ser largo, que intentaran eso, estar todos xuntiños, apoyarse uns nos outros para o que se soe dicir, non, máis que nunca un equipo, non? Que así ha sido, sabes? Han traballado todos impresionante de eso é ese gran resultado que sacamos. E houve alguna dúbida, digo, xa na recta final e con ese 4-6 no marcador de que les podían aínda recuperar ou polo menos conseguir o empate? Bueno, eu que cando levábamos esa ventaxa de 4 goles, eu comentaba ao meu compañeiro Fran e tal, de que, bueno, que dicía que isto ainda quedaba polo menos cerca de, creo que 20 minutos, 25, e eu xa lle dicía de que, bueno, que isto non iba a acabar así nin de coña, polo nivel que ten o Racing, sabes? Entonces, eu tamén confiaba de que algún tamén máis puidéramos meter para acabar de enfrialo o partido, sabes? E que eles non nos viñeran arriba, como si foi. Si que se acercaron aí con, non sabes, con 2 goles, pero estábamos un 6-4 e despois volvimos a marcar llenos o 7, creo que 7-4, e despois eles marcaron o último 7-5. Bueno, ao final o que importa, eses 3 puntos en xogo deixan a Liga, a verdade é que agora mesmo moi aberta, estades aí empatados a 54 puntos, todo pode pasar, me dicías que non hai que confiarse, sobre todo contra os equipos teóricamente inferiores. Sí, no, aquí non te podes fiar de nadie. De feito, se empezas a mirar resultados de atrás e todo eso, a veces levas sorpresa, sabes? É dicir, é unha competición moi bonita, non sabes? Que aquí non se pode dar de que llevas a ganar a calquer equipo antes de empezar.
hai a veces que non te salen as cousas, e bueno, o de estar ahora xustamente empatados con eles, pois vamos a intentar poñelos nerviosos a eles para que así, si nos gañamos, eles tamén teñen que coller salir a gañar, non vale o empate, non sabes, porque co empate eles non, hai que así que a puntos iguales, eles levan o título, non sabes, pero nós intentaremos poñelos eso, o máis nerviosos que poidamos. Por lo tanto, agora fundamental é non fallar nos seguintes partidos, e máis xa concretamente no que vai a ter lugar esta fin de semana en casa, en Vilaboa, o domingo ás 12 contra o Val. Sí, ese xa é o primer paso. De todas formas, non sei exactamente cantos partidos quedan, pero bueno, creo que queda moito. Inda que quedaran solo 5, queda moitísima temporada, moitos partidos, bueno, eso é o que comentábamos antes, sabes, hai moitos condicionantes que a veces non se poden controlar, que che pode fallar xente por traballo, por lesións, por compromisos, entendes? Bueno, nós temos un grupo moi bo, é unha verdadeira maravilla estar con eles, e bueno, de feito aí está, donde estamos. O importante é que a Liga está aberta e que o Olímpico de Rutis de novo enganchase a esa pelexa polo título. Pois, David, enhoraboa, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos, e moita sorte nos seguintes partidos. Gracias a ustedes. Un saúdo, ata logo. Chao, chao.